O Hospital do Salnés acolleu esta mañá a primeira concentración semanal contra o anteproxecto da Lei de Saúde da Xunta. A Xunta de Persoal do centro expresou a súa oposición á nova norma. Tivemos unha reunión a semana pasada e decidimos facer en conxunto unhas concentración que serán a partir de hoxe todos os mércores nas 4 áreas. As imos a facer nos centros, nos hospitais e nos centros de saúde que poidan os compañeiros, porque dado que tamén non hai moito persoal e a gran parte está de vacacións, pois bueno, vaise facer o que se poida. A concentración do Salnés tivo a súa réplica nas outras 3 áreas que tamén, segundo explican dende a Xunta de Persoal, desaparecerán coa reforma: o Barco, Burela e Monforte. Con esta mobilización o que buscan é a retirada do anteproxecto que conta con máis de 1.500 alegacións. Ni duplica, triplica, cuatriplica, porque creo recordar que el anteproyecto de ley que más sugestiones había recibido estaba en torno a las 200 y pico y ya superamos las 1.500. Entonces la valoración entendemos que es buena. As mobilizacións repetiránse cada semana, pero a intención das áreas afectadas é preparar unha manifestación a gran escala para demostrar que non están sós nas súas reclamacións. Non hai data fixada, pero calculan que será a finais de setembro. Estamos viendo la posibilidad de que sea más bien hacia finales de mes, porque antes, por tiempo, es imposible de convocarla. Intentaremos ponernos de acuerdo, ver cuál es la mejor opción, si se hace todos juntos el mismo día, cada uno en su área, o días distintos, hacerlo en áreas diferentes. A intención da Xunta de Persoal é reactivar a plataforma en defensa da sanidade pública do Salnés, un obxectivo para o que contan con algunhas formacións políticas, sindicatos e colectivos sociais. Por iso celebrarán reunións nos diferentes concellos da área sanitaria do Salnés, empezando o vindeiro martes en Vilagarcía. Tamén presentarán mocións nos plenos dos concellos para buscar o apoio das corporacións.